E agora marchamos, saímos de Europa Central para viaxar ao Reino Unido da man de Fernanda Tavares. Fernanda é licenciada en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid e actualmente é directora de Voz Audiovisual, onde exerceu a produción executiva en series e programas como Neua, Buscadores de Naufraxios ou A Lei de Santos. Boa tarde, Fernanda. O micro. Aí, aí está. Opa, Ahora, aí, agora. ahora. Boa Esta tarde. cosa es mentira que trabajando en audiovisual que siempre acabe muteada, no sé cómo fue. Bueno, empezamos. Sí, adiante. Vale, pues nada, antes de nada, moitísimas grazas por esta iniciativa a Xente Loitari, a Deputación e a xente que está participando nesta maratón, porque me parece que é fundamental isto de crear redes, vale? Eu despois de escoitar o meu compañero Santi Garrido, xa vos digo que esa erudición que el ten con respecto a diáspora galega na Suiza non a teño, por desgraza. Vou tratar de facer o posible tendo en conta que as convidadas do Reino Unido son espectaculares. Teño a sorte de ter a ocasión de falar con 4 mulleres, que son 4 mulleres ademais, cunhas biografías moi complementarias, con idades diversas, que seguro que van a aportar cousas moi interesantes. Quería facer unha mención tamén a outro compañeiro que probablemente iba a facer a cousa muitísimo mellor que a mí, que tamén traballa na Voz de Galicia, que é fillo desa diáspora no Reino Unido, no? Falo de Xesús Fraga, que levou o Premio Nacional por ese libro de Virtudes e Misterios que conta, entre outras cousas, a peripecia de todos eses galegos, incluída a súa avoa, que marcharon ao Reino Unido nos anos 50. Bueno, como somos son 4 as convidadas, vou ir presentando unha por unha para que non nos liemos moito, e quería empezar pola máis veterana do grupo, coñecida xa polas cousas que ten feito en todas estas décadas. Chamase Teresa Barro Muñoz Ortiz. Non sei se a temos por aí, vive en Lancaster, naceu no ano 1936, nunha data tan simbólica como o 8 de marzo. Como dicía, ten unha biografía intelectual apabullante. Chegou no ano 1964 a Reino Unido, seguindo o seu home que fora contratado pola BBC. Non sei se está acompañándonos a Teresa. Sí, Hola, Teresa. hola, ¿qué Que tal? tal? Moi bo día, un placer inmenso ter a oportunidade de falar contigo. Un placer é Intercambiamos meu. un correo nestes días, seguro que temos ocasión esta media hora de falar un pouco devagar. Eu quería, para empezar, Teresa, que nos contaras, bueno, como, por que chegastes a Reino Unido o teu home e máis ti, que Reino Unido vos encontrastes en contraste co que deixabades aquí en Galiza. Pois, nós chegamos porque o meu marido, Fernando Pérez Barreiro, eh, pois recibiu un contrato da BBC, da radio, da BBC, dos servicios exteriores, que tiña daquela unha transmisión para España, daquela que era foi moi famosa durante a Segunda Guerra Mundial. Todo o mundo a escoitaba porque era maneira, en tempos moi franquistas e todo isto, de escoitar algo que non fora a propaganda. Entón, pero bueno, isto xa era moito despois deso. Entón Fernando veu cun contrato da BBC. Ese contrato dáballe dereito a levar a súa familia. É dicir que a súa familia, nós estábamos recén casados casi, tiñamos unha cativa de 7 meses, e viñamos primeiro el e logo eu, que cheguei o 1 de xaneiro de 1964, en barco, por suposto. El chegou nun barco caribeño, porque daquela foi cando chegaron os caribeños que o goberno británico convidara a que viñeran para axudar a reconstruir o país, a Gran Bretaña, despois da guerra, despois da Segunda Guerra Mundial. El contaba despois, era todo por carta, contaba que os caribeños non descansaran día e noite e pasaran o día e a noite bailando. E logo desembarcaron cunhos baús inmensos, claro, traían a vida con eles. E, en cambio, Teresa, sí, supoño que o contraste naquel ano 63, 64 que ti chegaches a Reino Unido, o contraste entre a Galiza que deixabades
e o Reino Unido que vos encontrastes foi brutal, entendo, non? Para min foi brutal porque eu pensaba que Londres iba a ser como Madrid, pero máis grande. É dicir, a imaginación non me daba máis lonxe que iso. Entón, papei un susto do demo. Cando xa, é dicir, xa ao desembarcar, ver para chegar a Londres pasabas por entre casiñas baixiñas e decías, pero como pode ser isto? Unhas caisiñas moi baixas con xardinciños. Tal. Claro, eu esperaba, pois é un Madrid máis grande. Entón decía, pero que é isto? Non. E logo, pois chegamos, Fernando alugara un piso nunha casiña tamén desas baixas, nun barrio residencial de Londres. E recordo que a miña primeira impresión ao chegar a ese pisiño, nunha casiña desas, foi, pero isto ao que se parece é a aldea de Galicia. Foi a miña primeira impresión. E claro, nos collimos, agora vexo que collimos o final dun Londres, dun Reino Unido que xusto aínda estaba na posguerra. É dicir, o Londres dos señores pois de paraguas, con traxe de rayas, chapeu, moi serios e todo isto, eso cambiaría 2 anos máis tarde, cambiaría totalmente cando empezou pois todo dos hippies, os 60, os famosos 60, o Swing in London, etcétera, etcétera. Pero foi un cambio, Menuda época, Teresa, para estar en Londres, pois sí, imagino. Imos ter ocasión de falar, como decía, pero vou presentar o resto das compañeiras deste encontro. Vou sí. seguir con Beatriz Pérez López. Beatriz, moi bo día, Beatriz é de Sanxenxo, naceu no ano 1978, como vemos moitos anos despois do que fixera Teresa, leva vivindo no Reino Unido dende o ano 2002, inicialmente en Edimburgo e finalmente en Oxford. Non sei se está Beatriz por aí. Sí, estou por aquí. Hola, Bea. Hola, hola, Buen día. Bueno, estaba transmitindo Teresa de esa forma tan descriptiva como boa narradora que é, esa sensación que ela tivo cando chegou a Londres a primeira vez. Non sei cal foi a túa decisión de por que decidiches coller a baliza e marchar, e esa primeira sensación de que cando entrases por primeira vez non sei, onde aterrizaches en Londres, como foi esa chegada e por qué? Eu, a primeira vez que, o sea, cando cheguei ao Reino Unido fun a Edimburgo por 6 meses para estudar inglés, pero alongouse a cousa uns cuantos anos. Entón, despois de Edimburgo estive en Oxford, que foi cando realmente entrei en contacto coa comunidade galega. En Edimburgo non tiven ese contacto. En Oxford hai unha comunidade galega bastante grande. Está o primeiro centro de estudos galegos, que o primeiro de todos, o primeiro de todo o mundo, está en Oxford. Entón, tamén arredor do lectorado de galego de Oxford, pois foi cando tiven así o primeiro contacto coa comunidade galega no Reino Unido. Agora vivo en Southampton, entón a actividade que facemos de rega é maiormente en Londres, pero non exclusivamente en Londres. Pois sí, porque Bea é unha das responsables, digamos, da rede galega en Reino Unido. Cal é a vitalidade de saber nestes momentos, Bea? Calé, perdoa que non che A escoitei. vitalidade. A vitalidade. Sí. Pois nos comezamos as conversas entre un grupo moi variopinto de persoas galegas da diáspora no 2017, e o primeiro evento que creamos foi no 2018, que foi a celebración do Día das Letras Galegas. A nosa idea foi, por eso nos chamamos Rede Galega do Reino Unido, tamén foi tecer rede con todas as distintas asociacións, grupos que xa existían no Reino Unido para crear sinerxias e poder traballar como xuntos. Entón, organizamos xeralmente 4 eventos ao ano, que son como os nosos eventos fundamentais, que son un por estación. Organizamos o Día das Letras Galegas, despois no verán unha romaría, que é un evento ao aire libre en Hyde Park. No
Temos problemas, me parece, non? Sí, se me que estamos perdendo Vea. a Beatriz. Ah, Ahí está. que tivemos aí un pequeno corte. Vale, pois despois no outono organizamos un magosto e organizamos o Entroido. Obviamente, ao comezar no 2018, pillounos a pandemia, pero como estábamos con moita forza e moita ilusión, non quixemos parar de organizar eventos coa pandemia, entón o que fixemos foi organizar eventos virtuais, organizamos unha romaría virtual, organizamos un ciclo de entrevistas con distintas persoas con distintas profesións da diáspora, e dende entón, dende que as cousas volveron un pouco á normalidade, pois seguimos un pouco con ese programa de 4 eventos ao ano, pero, ademais, dende o 2022 organizamos aulas de baile e pandeireta, que teñen moi boa acollida e, ademais, despois das aulas de baile e pandeireta, só haber unha sesión vermú, que dan espazo tamén á socialización da diáspora galega. Vale, vamos a continuar co resto das convidadas. Está Melisa Caramesa Sorei, tamén Melisa é de Vila de Cruces, naceu no mismo ano que Bea, no ano 1978, quiso aprender inglés sempre, e no ano 2004 decidiu marchar a Londres. Melisa, bo día. Bo día, que tal? Que tal? Bueno, cal foi un pouco o impulso que te levou a coller a valisa e marchar, cal o impulso de quedar? Por que levas aquí aí desde o ano 2004? Sí, eu viña co impulso de aprender inglés, sempre tivera esa ilusión, e non a hora de poñerme un prazo non o tiña. Bueno, dixen, na casa dixen cando fale como unha inglesa volvo, pero eso agora descubrín que é imposible, entón xa non podo volver. Pero si foi ese o impulso de aprender o idioma, e aquí sempre levo pois case 20 anos e o que sempre vivindo en Londres, e o que te das de conta, imagino que é o mesmo en todas as capitais ou nas grandes cidades. Madrid ou Barcelona realmente non é un bo exemplo, digamos, do país no que están. Londres é como un país en sí mesmo e hai xente de todas partes. Por que decidiches vincularte á Rega? O sea, A Rega, pois a Rega foi, coñecía a xente que estaba involucrada no grupo, na dirección, empecé a colaborar, iba as festas que facían de voluntaria, e despois no 2020, pois durante o confinamento, pois preguntaronme se quería involucrarme máis activamente e formar parte do comité de xestión. E neso estamos. Que importancia crees que ten este tipo de redes, neste caso de xente de Galicia que está na diáspora, que importancia ten para vos? A parte emocional, algo máis? máis ben eu creo que é unha maneira de seguir conectadas con Galicia. En certa maneira de descubrir cousas da nosa identidade, porque, por exemplo, agora coas clases de pandeireta e baile son tamén o noso profe Xavi Castaña, etnomusicólogo, entón non só aprendes as cancións e os bailes, senón que che conta de onde veñen todo eso, e como que faz conexións coa túa familia da lá, danse preguntas de palabras, de onde veñen as palabras ou de expresións. É unha maneira, o que comentaba Bea, que é unha maneira de despois imos á sesión vermú, e non é só xente galega, temos a italiana que están casados con galegos, e despois sempre hai unha conexión, e na rúa mesmo atopas a xente que se interesa e que che pregunta, bueno, isto que é, sorpréndense, é unha maneira de promocionar, en certa maneira, ou polo menos que se saiba que Galicia está no mapa. Que Galicia existe. Sí. Imos completar este panel con Alba Fernández Salles, é a máis nova de todas as que estamos presentes. Ela naceu en xuño en Pordosón, ano 1988, é bióloga molecular, estudiou en Santiago de Compostela, ten unha biografía que probablemente comparta con outra mocidade esta que tivo que marchar para seguir investigando fora do país. Como decía, estudou en Santiago de Compostela, fixo doctorado na Pompeu Fabra, pero finalmente decidiu marchar a Reino Unido, onde traballa nestes momentos, en concreto en Londres, cunha carreira científica moi interesante, unha biografía
que vincula a identidade tamén con esa vocación científica. Alba, bos días. Bos días, que tal? Moitas gracias por invitarme. Bueno, no teu caso, por que chegas a Reino Unido? Supoño que tiña que ver ca túa vocación científica, digamos. Exactamente. Si tes pensado quedar, ou se ese o fin da carreira ou non, ou pode chegar moitas cousas a vida. Pois sí, exactamente o que dis. Foi unha oportunidade laboral que me surdiu en Barcelona, porque, como dixeches, non vin directa desde Galicia. De Galicia fun a Barcelona, estuve ali uns anos, e, bueno, surdiume unha oportunidade de continuar a miña carreira en Bristol. Non cheguei a Londres primeiro, e mudeime xusto antes da pandemia, no 2020. Bueno, non foron os mellores tempos. A Londres mudei o ano pasado, en febreiro, marzo, máis ou menos. A proxección de futuro de quedarme ou non, pois depende de moitos factores, non che vou enganar. Ahora mesmo estou moi contenta, pero non me vexo aquí para sempre. Como se conserva a identidade galega traballando aí? Supoño que rodeada dun ambiente moi de aí ou moi internacional. E por que ti queres conservar esa identidade? Pois conservo no meu día a día, sobre todo por rega. Cando cheguei aquí, como che digo, o ano pasado, empecé a buscar redes para conectar tanto con outros científicos españois que compartíramos experiencias, e logo galegos. Encontrei desta maneira dúas redes, e unha delas é Rega, no día a día. Para min é moi importante logo representar a identidade galega na ciencia internacional, que é máis competitiva, porque, bueno, necesitamos representar a todas as persoas para poder... Eu, que son biomédica, ademais, traballo con datos humanos. Esos datos humanos están basados nunhas pouquiñas poboacións, pero non é só iso. Os investigadores máis competitivos a nivel mundial están nos mesmos países máis ricos. E non pode ser, temos que representar realmente todas as realidades. E, bueno, eu sendo galega, cal vou a representar a galega? Entonces, tanto a visión que teño como galega, o que se chamaría aquí a life experience, como, bueno, intentar representar o pobo galego para informar a ciencia e a inversa, comunicarlles a ciencia a eles. Bueno, volvemos a Teresa, que seguro que escoltou a conversa que estamos mantendo con Melissa, con Bea e con Alba. Teresa, que sensación tes ti de como mudou a diáspora galega desde o Reino Unido que ti coñeceches cando chegaches e esta nova camada, digamos, de expatriados ou de migrantes? Bueno, cando nos chegamos, estaba empezando, creo, a gran emigración das aldeas galegas a toda Europa. Ao Reino Unido só podían entrar para facer traballo doméstico. Polo tanto, estaban todos pois nos hospitales limpando cosas así, o sea, nos edificios oficiales, era onde nos restaurantes. Había moitos tamén nos restaurantes. Pero claro, tiña que ser, senón non os deixaban entrar. Eu non sei moi ben como se organizaban, sei que vivían entre eles moito, claro, pasábanse pois o recado de que había un traballo en tal sitio ou tal outro, pero teño, por todo o que oín, eles viñan por pouco tempo, en xeral, viñan, non era como a emigración a América, que os emigrantes de América iban realmente a cambiar de vida, é dicir, a pasar, digamos, de pobres a ricos. Isto non, isto era xente que viña pois para facer algúns cartos e poder mercar un pisiño ou montar un negociño ou algo así, non? Entón, pois eu todo o que oín pois é que estaban aforrando todo o tempo e pensando en marcharse todo o tempo. Desde logo, eu os poucos que coñecín, soñaban con volver a Galicia. E volveron, todos. Volveron, entre outras cousas, porque despois, cando veo o goberno de Thatcher, xa cambiou todo e xa non había eses traballos. Porque, claro, todo se fixo xa por vía privado e todo o demais, e xa non había ese tipo de traballo.
Estamos, non apareceu a palabra Brexit de momento nesta conversa, pero inevitablemente me gustaría compartir cas catro como teñen mudado as cousas do Reino Unido dende que se produciu esa saída da Unión Europea. Teresa, empezo por ti. Mudaron as cousas, complicaron as cousas para a xente que non é nacida no Reino Unido? Bueno, é que cando nós chegamos non había, non estaba, o Reino Unido non estaba na Unión Europea, nin se falaba para nada deso. É dicir, que nós chegamos a un Reino Unido completamente separado, o sea, Europa era o continente. Logo entrou, aínda non era a Unión Europea, creo que era a Comunidade Europea, co goberno de Edward Heath, o goberno de dereitas de Edward Heath, no 70, un pouco por sorpresa, porque eu creo que a xente non se enterou moi ben do que estaba pasando. E logo, pois sí, a cousa xa foi rodando, empezou, pero sempre con moita discusión dentro dos propios partidos. É dicir, o partido de dereita, os Tories, estaban moi divididos na cuestión europea, e o Partido Laborista tamén, aínda que agora o Partido Laborista é totalmente europeísta, non foi así antes. E, bueno, logo foi o Brexit, eu seguín con moito interés o asunto, pois foi, depende de como o mires, pero para min foi moi democrático o asunto porque foi con referendo e realmente a xente escolleu, sobre todo a clase traballadora do norte, escolleu marchar da Unión Europea. Bea, sí, que sinto moitísimo, pero temos pouco tempo, como sempre se di nestes casos, pero Bea, me interesaba a túa reflexión tamén sobre esa saída do Reino Unido da Unión Europea e as consecuencias que ti crees que tivo con carácter inmediato e a medio e longo plazo. Podo deixarlle contestar a Alba esta pregunta, porque creo que desde o punto de vista claro. tamén do impacto que ten a comunidade científica. Perfecto. Empezo por aí para cortalo, entón, complementando un pouco a Teresa das realidades para toda a sociedade, digamos. Por exemplo, dicíavos antes que formo parte de outra rede aquí en Reino Unido que se chama CERU ou SRUC, que é a Sociedade de Investigadores Españois no Reino Unido. Vale, falamos de españois, pero ao final son unhas realidades moi similares en canto ao impacto que ten nos científicos que viñemos aquí. Bueno, os meus compañeiros do Departamento de Política Científica, eu estou no de Divulgación, pero os de Política Científica fixeron un informe, bueno, só levan facendo uns anos, pero máis relevante é o deste ano despois do Brexit, despois de que realmente se evaluase o Brexit, para capturar as experiencias da comunidade científica aquí, española, para informar se realmente nos impactou, que percepcións temos e que diferentes experiencias. E sí que realmente vese que hai xente que xa se marchou nestes últimos anos de volta a España ou outros países e non teñen pensado volver, é un dos motivos é o Brexit, e despois creo que era un cuarto dos que responderon o cuestionario plantease marchar no vindeiro ano, gran parte deles pois tamén din que é polo Brexit. Bueno, eso é con datos un pouco, un resumo, pero si falando así ca xente, claro, eu non vin antes do Brexit, entón non sei como é a realidade realmente, pero sí que podo dicir que as tasas universitarias son carísimas, disparáronse, non é viable nin para un estudiante vir aquí a facer un máster ou algo. Ou tuve un estudiante fai pouco de Madrid, é moi caro que para eles, non poden vir. Entón... De que cifra falamos, Alba? Como? De que cifra falamos cando dices que é moi caro? Depende da universidade, é que cada unha ten unha cifra diferente, pero aumentou máis do 4ple probablemente. E logo a parte sanitaria tamén, as tasas da atención sanitaria afectaron bastante, é unha das cousas que afecta. Bueno, eso son cousas ao mellor un pouco máis específicas da comunidade científica, pero sí, en realidade pode ser que estemos máis preocupados. Eu non o podo comparar exactamente por ese que eu non vivín aquí antes, pero sí que se comparte esa visión de preocupación. Lamentablemente estamos casi fora do tempo xa, pero quería facer unha última ronda, empezando de novo por Teresa, por esa pregunta que estamos facendo un pouco todos, non? Se hai algún referente, algunha figura
galega recoñecible aí no Reino Unido, Teresa? Eu non coñezo ningunha, pero pode ser que sí. É dicir, non teño experiencia deso. Porque en realidad eu non estuve moito entre galegos, Uhum. salvo o grupo de traballo galego de Londres, que éramos moi poucos, non estuve entre galegos, non sei. Pero entre a xente que ti te relacionas, digamos, que coñecen de Galicia? Pois moi pouco, por non decir nada. O Camiño de Santiago, probablemente, pouco máis, non? O Camiño de Santiago, Uhum. pouco máis, pero eu creo que se podería facer moitas cousas para Uhum. que coñeceran. De momento non coñecen. Uhum. Bea? Sí. Parte do que comentou Teresa, fútbol é algo polo que nos poñen no mapa, por partidos e competicións europeas que xogaron tanto o Celta de Vigo como Deportivo con equipos británicos, tanto escoceses Aquí, aquí como ingleses. algo aportas ti, non? Como? Algo aportas ti. Sí, eu son, eu son celtista e son socia. Hai dúas peñas de equipos galegos en Londres, unha é do Deportivo da Coruña e outra é do Celta de Vigo, que se chama London Celtas. Eu son socia, unha das socias fundadoras da peña. Pero quero dicir que en xeral concordo con Teresa que Galicia non é coñecida abrumadoramente, pero a través do fútbol sí que cando lles dis si coñecen o Depor ou o Celta sí que a recoñecen. E despois, obviamente, a xente que está interesada na conexión celta tamén nos pon no mapa a través diso. E en termos de gastronomía, sí que houve recentemente varios programas de cociñeiros celebrities que fixeron programas en Galicia, entón eso tamén axudou un pouco a que a xente teña outra perspectiva. Melissa creo que estaba apuntando por aí Alba, os eventos de Padrón, non? Que está Londres cheo de sitios nos que se poden comer. Melissa, un dos referentes a gastronomía que apuntaba tamén Bea, pero algo máis, algunha figura que ti creas que dentro de... Eu creo que, bueno, eu nos 20 anos que levo aquí, xa digo, é Londres, entón é como a unha illa. Aquí hai bastantes galegos, hai moitos estranxeiros, entón, cando ti preguntas, para min a maneira de poñer Galicia no mapa é explicarlles, porque cando dis es española, tes que axudar a romper os estereotipos, que aquí pensan, España, sol, calor. Entón empezas por aí, e que é dicir, no, en Galicia o tempo é moi parecido o que hai aquí, e empezas por aí de mostrar a diversidade da Península Ibérica e entrar por aí esa conexión. Eu creo que nos últimos anos hai bastante máis xente agora que sabe o que lle soa. O mellor non saben ubicar Galicia no mapa, pero cando se lle dis Camiño de Santiago ou fútbol, e si, os pementos de Padrón, como decía Alba aí no chat, están en todas partes. Bueno, en todas partes. Hai moitos restaurantes que teñan pementos de Padrón. Alba, pois rematamos contigo. Que visión crees que teñen aí os ingleses do que Galicia? Se hai algunha figura, mesmo no mundo científico no que ti te desenvolves, hai algunha referencia? Estou pensando en Carracedo, non sei se Carracedo é coñecido dentro da comunidade científica. Carracedo é moi competitivo a nivel internacional, pero diría que, claro, hai tantas áreas de investigación ao final que cada un podemos ser expertos en algunha diferente. Que eu sepa que traballo nunha área máis ou menos similar, por aquí non é tan coñecido. Pero igualmente ignoran un pouco o que vos decía ao principio de todo, ignórase un pouco a mellor toda a valía que pode haber non só en Galicia, en España, ignoran un pouco porque creen que o mundo anglosaxón é o que produce a boa ciencia, digamos. Sí, non se me ocurre ningunha persoa que sea, digamos, un referente moi forte aquí na diáspora científica galega. Non se me ocurre ningún. Pero podo interrumpir simplemente por decir que non hai, pero pode o mellor alguén que sea un referente, pero eu
quería meterme aí porque temos Alba mesma, vai ir, non de referencia, pero un referente que, se todo vai ben, vai ir á Antártida en xaneiro. Entonces, podería ser unha maneira de levar Galicia ao continente xeado. Pois, Alba, contanos ti para rematar que vas facer na Antártida. Sí, pois, como vedes, son investigadora biomédica, pero probablemente vai á Antártida. Isto é parte dunha iniciativa global para mulleres científicas. É unha iniciativa sen ánimo de lucro. Xuntáronos a 100 científicas en cada cohorte, estou no equipo 8, para poder responder aos grandes desafíos globais, entre eles a crise climática, pero tamén as desigualdades sociais. Bueno, a miña candidatura presenteina en outubro de 2022, foi seleccionada, supoño que por esta parte que digo, que na miña ciencia quero incluir tamén a diversidade galega nos dous sentidos, e vamos á expedición pois para documentar o que vamos ver ali e para ter ese espazo durante casi 3 semanas das mulleres que estamos nesta rede para realmente poder levar a cabo as accións que por ahora estamos traballando nelas, ademais do noso traballo diario, non? Como un voluntariado. Bueno, esperamos comunicar nas nosas comunidades o que vamos ver ali. E logo ten o componente de visibilizar as mulleres na ciencia en todos os recunchos do mundo. E bueno, sí, sería a primeira galega indo nunha expedición, bueno, a primeira científica galega indo nunha expedición de Homeward Bound na Antártida. E será a última, ademais. Bueno, pois estaremos pendientes, Alba. Seguro de aquí do que fagades ali. Creo, Daniel, que temos que cortar ou temos algo de tempo máis? Sí, xa podemos rematar. Se queres facer unha última conclusión. Sí, me interesaba saber tamén que visión tedes vos de como trata a diáspora, como tratamos a diáspora dende Galicia. Si as institucións galegas son conscientes desa rede e si están á altura de toda esa comunidade, si credes que se podería traballar dunha forma moito máis activa para conseguir máis resultados. Deixo aberto para que calquera das 4. Quen se atreve? Bea, por exemplo. Dalle ti, dalle. Ia decir que eu o que sinto dende Galicia é que temos como elementos de sorpresa por todo o que organizamos no Reino Unido. E de feito temos moitos seguidores en redes que son galegos e moitos comentarios e nos dan moita difusión. Creo que lle sorprende ás veces de canta actividade hai na diáspora. En tema institucións, nós somos autoxestionadas, autofinanciadas, non temos moito contacto coas institucións. Melissa, non sei se alguén dice algo máis. Eu decía incluso trascendendo o seguimento das actividades que facedes, se non hai conciencia por parte das institucións galegas do poderío que ten esa rede, non? E o proveito que se lle podería sacar para facer moitas cousas. Non sei, Melissa, Alba, a propia Teresa. Eu creo que realmente habería que activar moitísimo máis toda a relación entre a Galicia de dentro, digamos, e a de fora. É dicir, para min, Galicia é unha entidade espiritual, un ser espiritual, que vive en calquer sitio, igual, é dicir, tamén hai a Galicia física, pero hai a Galicia espiritual. Entón, para min iso é tan importante que creo que o futuro realmente está nesa relación. Pareceme moi importante que se active inmensamente a relación entre a Galicia de dentro e a de fora. E que sea recíproca. Que non está pasando isto, crees, Teresa? Sempre houbo, digamos, esa cousa de, marcháchedes, pero tedes que volver, e tal e cual, porque esta é a terra, e tal e cual. A min ese sentimentalismo non me chista moito, non me parece que teña futuro, non me parece que teña pulo. Entón, eu querería outra maneira de ver as cousas. É un tema que me interesa moito,
pareceme que se poderían facer infinidade de cousas, desde unha visión da historia moito máis aberta hasta miles de cousas. É un tema que creo que hai que tocar. Alba, Melissa, algunha cousa que engadir? Pois, pola miña parte, a nivel da ciencia, o que vos dicía, temos que colaborar moito máis para representar a poboación galega na ciencia de biomédica. Temos que comunicar a ciencia tamén á poboación galega, aqueles que estamos fora, e colaborar entre nós, entre os científicos que están basados ali, os que migramos. Cando foi o desastre dos pellets, empecéi unha colaboración realmente deste estilo que se chama Vieira, por iniciativa voluntaria, bueno, non a sei traducir ahora de memoria, pero sí que é posible, é unha colaboración académica entre diferentes científicos que estamos en Galicia ou fora de Galicia. É o único que nos une ser galegos. Trae esas formas de colaboración que hai aquí no mundo, no que digo eu a anglosfera, de colaboracións multidisciplinares e internacionais. Hai no que facer máis con Galicia. Melissa? Pois simplemente que a maneira de que estean conectadas hai, non? O sea, hai unha Secretaría de Migración. O feito que exista un departamento dentro do goberno autonómico significa que ten importancia. Outra cousa é que importancia ten para o goberno que estea nese momento. Darvos grazas a ti por entrevistarnos, ao IGADE e a Deputación da Coruña por invitarnos. Bueno, pois vou avisar aquí, Daniel. Sí, aquí estou. Bueno. Está emocionada co tempo que con non pasarnos, que mellor... Nada, non te preocupes, non te preocupes. Vale. Nada, agradecerte a ti, Fernanda, por ser entrevistadora desta pequena charla sobre o Reino Unido. Agradecer tamén a Teresa, Melissa, Alba e Beatriz pola vosa visión, por esa retrospectiva sobre a migración galega na